se me berran, non escondo a miña voz. Vendo amor a terra e morte crúa pra o feroz. Aquel que cree que outro eu han de calar. Avanzar cara a igualdade é a mellor forma de previr e atallar a violencia de xénero. Os abusos e a agresión contra as mulleres e as nenas son unha grave vulneración dos dereitos humanos e supoñen a manifestación máis violenta das desigualdades sociais existentes entre homes e mulleres. Xa non hai rendas de corcel, nin días de cal, nin luas de fel, nin militar na adoración, nin acatar máis silencios. Ofrecéronnos a todos os que estamos aquí a oportunidade de participar nun corto que defende as nosas ideas. Sinceramente, non me fai ningunha gracia. É así porque creo que haya que recurrir a un corto para eliminar a violencia de xénero quere dicir que o machismo segue presente na nosa sociedade. Lembro días de guerra con culpáveis e perdóns, enriba do xeonllo sendo carne de canón. Mais vinlle a pelo lobo, confesei, vin, resucitei.